O número 1 da nosa terra é importante por varios motivos. O primeiro que é o número 1 e aí aparece unha especie de editorial donde se dan as claves do que vai ser este periódico. Pero tamén trata dous temas en portada fundamentales. Un é o conflito da autopista como e os intereses que están por detrás. Iso é básico para comprender o que vai ser o xornalismo da nosa terra dos anos seguintes e os enfoques dos conflitos sociais. Outro tema importante é unha reportaxe sobre o manicomio de Castro Riveras de Lea, donde entramos dentro e donde relatamos as condicións que están ali e o que pasa dese manicomio. Son hasta daquelas, ou eran, temas tabús para a maioría da prensa e que na nosa terra collen carta naturaleza, carta de seu no tratamento informativo.